Boa tarde, señora alcaldesa, concelleiros, veciños e veciñas, amigos e amigas. Estamos aquí hoxe ante a Casa Petrucial dos irmáns Antón e Ramón Vilar Ponte porque hoxe é un día tremendamente significativo. Pois fai 100 anos constituíuse na Coruña, nos salóns da Real Academia Galega, a primeira irmandade dos Amigos da Fala. Como ben saben, a iniciativa foi dos irmáns Antón e Ramón Vilar Ponte. O propio Antón ten contado que fora o seu irmão Ramón que tivera a idea. Ramón era licenciado en Filosofía e Letras e Antón xornalista por vocación, o que tivese a idea. Unha vez concretada a idea, Antón sería o activista o que levaría as columnas da prensa e a partir de aí constituíase a primeira irmandade da Fala da Coruña. Pero antes, xa en 1905, o propio Antón lanzara a idea de crear unha liga de amigos na revista galega que dirixía naquele momento Carré Aldao. Unha iniciativa que non chegou a callar. Habería que agardar a que Antón fose a Cuba e ao seu regreso, unha vez que ingresa como colaborador e como columnista, neste caso, máis que como colaborador, como xornalista na Voz de Galicia, a partir da publicación na revista Estudios Gallegos de Madrid que dirixía Aurelio Ribalta dun artículo intitulado El gallego en las escuelas, donde se falaba da importancia que tiña o galego como lingua nai e que os nenos e nenas de Galicia non tiñan acceso a un ensino no seu propio idioma. A partir dese momento esa polémica cayó por toda Galicia e curiosamente Antón Vilar Ponte colleu o testigo e iniciou unha campaña dentro da propia Voz de Galicia, campaña que remataría con múltiples adhesións e con publicación do folleto intitulado El nacionalismo gallego, nuestra afirmación nacional, poñendo o nacionalismo na bandeira pequeniño, dado que neses anos ainda se falaba máis de nacionalismo que de nacionalismo. Habería que agardar a Asamblea de Lugo do ano 18 para que o nacionalismo tomara corpo e a partir dese momento fose considerado como tal, deixando xa totalmente arrumbado o vello nacionalismo de Murguía, de Vicento e outros moitos. A partir dese momento, xa digo, Vilar Ponte ten sobre todo a gran particularidade de chegar a un consenso con todas as forzas vivas existentes naquele momento en Galicia. A constitución das Irmandades da Fala supón o agrupamento por vez primeira dos regionalistas, dos solidarios agraristas, dos liberais, dos católicos carlistas, dos republicanos e dos progresistas. Unha unidade que se produce logo de máis de 650 anos totalmente dispersos, posto que a última campaña fora a da Capitanía de Galicia dirixida por Murguía. En adiante, Galicia encherase de irmandades locais nas distintas localidades, povos e vilas e cidades que serán como unha especie de estadea luminosa que xurden desde a Coruña primeiro, logo viría a Irmandade de Compostela, a continuación a de Monforte, o Manés, e posteriormente toda unha serie de irmandades en Ortigueira, Mondoñedo, Viveiro, Vilalba. Viveiro sería unha das últimas, non das últimas, pero das máis tardías, posto que habría que agardar hasta que Ramón Vilar Ponte chegase a Viveiro logo de dirixir el Correo Gallego no ano 21, e unha vez que chega a Viveiro se senta nesta casa, crea e funda a Irmandade de Viveiro. Realmente, a constitución das Irmandades significou ante todo a reivindicación, promoción e dignificación da lingua galega, do idioma galego. Un idioma que a partir de ahora vai a superar o vello regionalismo en canto que tiña como base principalmente a raza, aquela raza celtista, de Vicento de Movía, ou incluso con oríxenes suevas logo da invasión dos romanos. A partir de aquí, o cerne, a chave de ouro, que diría Vilar Ponte, vai a ser o galego. O galego vai a ser o elemento diferencial, que nos diferencie como nación e como povo. En adiante, o galego vai a ser a clave fundamental que nos vai unir. E para facer isto, evidentemente, os novos irmandiños, os novos amantes da fala, o que van a facer é unha ampla xeira a nivel de concienciar
a todos e a todas as persoas, a todas e todos os galegos, a través da cultura. En adiante, van a nacer toda unha serie de xornais de certa importancia, como Nosa Terra, que xa tuveron a primeira etapa, e a partir de agora vai a ter unha etapa ininterrumpida hasta os días fatídicos do 18 de xullo de 1936, en que se suspende. Despois habrá unha terceira etapa xa a partir dos anos 70. Igualmente que a Nosa Terra, outros periódicos e semanarios como o Resurdimento de Tanzos e outros moitos. Igualmente tamén se cultivan, nacen unha cantidad importante de coros galegos que buscaban o resurdir e investigar sobre todo no ricaz folclore galego das cantigas medievais que estaban precisamente en boga neses anos. Igualmente, ademais de revalorizarse a música, tamén se revaloriza o teatro nacional galego como unha fonte de concienciación da xente en canto que chegue a todas as persoas. Evidentemente, un teatro tremendamente ideologizado, no que os propios Antón escribe moitas obras con esa finalidade, igual que Vicente Risco, Otero Pedrallo, Carrera Aldao e outros moitos. Igualmente, é unha etapa tamén na que ten moita importancia o excursionismo, se pon totalmente de moda. As merendas para seguir a conocer o país, para conocer a paisaxe, porque tamén se descubre o elemento diferencial da terra, da paisaxe, como un elemento importante que nunca cambia. Hai que darse conta que os novos irmandiños son xente que en moitos casos viñan cansos, como o grupo de Besán, de recorrer todos os ismos sabidos de por haber, incluído o orientalismo, para chegar ao último ismo, o ismo que permanece sempre, a terra e a lingua, porque vemos todos os días que está aí sempre e que nunca cambia. Igualmente, nestes anos tamén é unha etapa de proliferación de editoriais propias galegas, como Céntiga, como Lar ou Nós, entre outras moitas. Editoriais que publicarán non só poesía, que era o único que se viña publicando principalmente na prensa, sino ensaio, novelas, contos e demais. Será unha das épocas máis vizosas do galeguismo, que rematará no ano 23, principalmente a constitución do Seminario de Estudos Galegos, entre outros, con Luis Tobillo, outro viveirense universal que participou na súa fundación. Un seminario que ten un carácter multidisciplinar e que o que busca é precisamente chegar ao universal partindo do máis próximo, do máis cercano, do que temos sempre diante de nós para chegar ao universal. Neste caso fai o camiño ao revés do que suele facer outra moita xente, que é intentar vir o universal ao particular. O máis lógico, como dicía León Tolstoi, é coñece primeiro a tua aldea e logo coñecerás o mundo, e non ao revés. Xa digo, unha etapa importantísima, a pesar das decisións que tamén as hubo, porque logo da Asamblea de Lugo no 18, que foi cando o nacionalismo se asenta como tal, veio a decisión do ano 22 en dos grupos, na Asamblea de Monforte, que foi o núcleo culturalista que se chamaba, que dicía que había que ir moi a modillo, moi despacio, concienciando a xente, e o grupo máis politizado, que dicía que había que ir máis rápido, e sobre todo presentarse a todo tipo de convocatorias electorais. Finalmente, ligada a Primo Rivera, e logo a República, coa creación do Partido Galeguista e o auxe do nacionalismo neses anos con representacións propias no Parlamento Español, e finalmente a longa noite de pedra do franquismo que nos levaría a unha involución tremenda hasta os anos 70, momento no que se volven a crear os novos partidos políticos nacionalistas, en concreto o AUPG e o PSEA. Finalmente, xa digo, hoxe é un día bonito, un día de alegría, e como diría Cunqueiro, 1000 primaveras máis para a lingua galega, para esa lingua que nos diferencia e que nos une ao concerto universal dos povos, como diría Antón Pilar Ponte, a lingua é a chave do ouro da nosa redención, que sin ela morreremos como povo e nada significaremos en mesa máis no concerto universal. Moitas gracias. A partir de hoxe queda aberto o ano Vilarponte e por Viveiro en adiante, sobre todo a partir do mes de setembro, van a pasar
distintos investigadores e coñecedores fondos da obra dos Vilar Ponte, que falarán sobre a súa vida e sobre a súa obra, e que unha oportunidade para conocelos en profundidade. Unhos Vilar Ponte realmente interesantísimos, que xa digo, o mellor é que acudades cando senxa o momento as exposicións, que van ser tamén varias as que van pasar por Ribeiro, e as charlas. Nada máis, e a disfrutar deste ano da Cine Aberto. A continuación vai actuar David Vélez e o seu grupo con unha serie musical importante. Sempre está na disposición e que mellor que a música complementada coa literatura. Bueno, non sei se me escoita por aí. Algo así. Bueno.
Gracias. Bueno, en primeiro lugar, agradecer ao Concello contar con nós para este acto, é un imenso placer. Somos unha agrupación que non é de vellos amigos, pero ben, a Orquesta de Gaitas de Folia e Percusión o Son do Sordo Barqueiro. Levamos relativamente pouco tempo con este novo proxecto, tuvemos a sorte de comenzar fai uns meses apadriñados por Xurxo Souto. Nada, o que estamos facendo é un pequeno recorrido pola música patrimonial galega, pasando polas 4 provincias. O primeiro que interpretamos é unha adaptación da Alborada de Pontareas, e xa vos vou contar todo o que tocamos, así non teño que volver a falar máis, non? Vamos a continuar un arranxo do Carro, a popular melodía con texto de Manuel María, que musicou Fuxan os Ventos. Ademais, este ano sendo a persona que se dedica nas letras con máis razón, se cabe. Despois continuaremos cunha foliada, a foliada de Padrenda, da provincia de Ourense. E por último, a Muller do Arabexo, que é do Val do Dubla, pretina de Compostela. Nada máis, agardo que disfrutedes, e de novo decir que é un placer e gracias ao Concello.
Pero antes de concluir, decirvos que de verdade é un placer estar aquí hoxe vendo sobre todo xente de todas as idades. Como podedes ver, hai nenos moi pequenos facendo este traballo. De verdade quero en especial pedir se pode ser un aplauso para eles, porque creo que merecen. E por último, tamén, se me permitides, quero facer unha mención especial a Noa, que é a profesora de percusión, que está traballando con ele sempre duramente. Podedes ver ademais moitos elementos, non? Quen diría que íbamos a ver a un saxo tocando con partitura, non? Pois aquí o temos. Pois nada, iso. De último vamos a tocar unha versión da Muñeira Álvaro Arreixo. Nada máis, gracias a todos por estar aquí.